Vides a foto? Sí. Estamos no centenario das Irmandades da Fala e a min encargáronme unha foto, Sí, sentado, por favor. Nas escaleras, sí. Encargáronme unha foto dos que temos un mesmo sentir ao respecto da lingua, os que lle queremos o galego. Eu son casado, que foi neste claustro onde eu coñecín a Luís Porteiro Garea. Non me equivocaría moito se vos digo que foi setembro de 1915. Seino porque eu acababa de chegar á cidade, era o principio do curso, acababa de comezar a traballar coa Gaceta de Galicia, mandaronme facer aquí a foto dun tal Porteiro que viña a dar unha conferencia. Eu, para min, claro, eu nacín en Ávila, eu o galego aprendino porque Pacheco, o meu xefe daquelas, mandábame polas aldeas co burro a facer as fotos dos paisanos. E a mí non me quedaba outra que quedarme a dormir ali con eles. Topeino no Círculo Católico dos Obreiros, aí na Rúa do Vilar, e ali el fixo a súa toma de posesión do cargo de presidente das Irmandades da Fala. E fixo con este discurso que despois se publicou: non é verdade que esa lingua debe ter raíces moi fondas no meu peito, na alma da miña raza, cando non a enterraron para sempre os abandonos alleos e os propios.